non só se trata de estudiar, de abordar obxectos, sino tamén de reflexionar sobre como os estamos abordando e como é posible e como é conveniente abordalos. Primeira cuestión que no fondo non deixa de ser unha autocrítica tamén, e é esta especie de épica dos dereitos sociais que temos escoitado nos últimos días, non? Parece como si os dereitos sociais no Reino de España, conforme ao relato que nós mesmos asumimos, foran o resultado arrincado de loitas sociais, el bloque soviético, non sei que historias aí, del constitucionalismo de posguerra, que se cadra habería que poñer un pouco en cuarentena, porque eu me plantexo si os dereitos sociais en España foron arrincados dese xeito, como produto dunhas presuntas loitas sociais. Por exemplo, unha breve cata no ámbito dese terceiro vástago da segunda xeración de dereitos humanos, que son os dereitos culturais. Sabedes que estamos incluso nesta mesma palestra seguindo ese esquema do Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais. Pois digo que se reflexionamos un pouco como surxe por primeira vez en España a gratuidade no acceso aos museos que había en Madrid e os museos provinciais, pois resulta que nos levaríamos a sorpresa de que esa gratuidade no acceso, que se pode ver como unha das manifestacións clásicas do dereito de acceso á cultura, pois resulta que afrontou e aprobou nada máis e nada menos que o conde de Romanones, que pasa por ser un dos suxeitos máis deleznables da segunda restauración borbónica de Cánovas del Castillo. Pois conde de Romanones, nun Real Decreto de 27 de maio de 1907, aprobou esa gratuidade de acceso aos museos nacionais, aínda que ben é certo que pouco despois pois tivo que dar marcha atrás e volver a implantar o principio de que, como regra xeral, o acceso había que autorizalo, estaba sometido á autorización, aínda que con gratuidade para unha serie de persoas, de grupos de persoas que paulatinamente, co decurso do tempo, se foi enriquecendo. Quero con isto dicir que se cadra hai tamén que analizar históricamente a nosa propia historia administrativa e a nosa propia historia xurídico-administrativa para comprobar que aquí, bueno, pois do bloque soviético nada, porque nesta altura Lenin estaba todavía en Zurich con Plejanov aí discutindo sobre materialismo e empiriocriticismo e creo que non tiña nada que probablemente o conde Romanones nin coñecía a súa existencia. Conectado con isto, me parece tamén moi importante que se afronten os fenómenos xurídico-administrativos buscando esa previa historia que moitas veces nos dá testemuño de que problemas que se están dando agora xa se plantexaron dunha ou doutra forma tamén no pasado. Neste sentido, por exemplo, me parece sinalable, porque incluso lendo hai pouco o informe, o libro blanco de Jacques Delors de 1993, que era precisamente, se redactou nun período de precrise ou de crise nesa época histórica, pois resulta que te encontras con que existen párrafos enteiros que hoxe se reproducen como grandes novedades que veñen de Bruselas, de la innovación, la competitividade, el conocimiento, tal, e estaba todo escrito xa no ano 93, porque probablemente se están dando as mesmas respostas que se deron xa noutros períodos. E nese sentido está por construirse ese dereito da crise do punto de vista do dereito administrativo, que un pouco vaya facendo catas históricas neses momentos críticos para ver se as respostas xurídico-administrativas coinciden, non coinciden, etc. Por exemplo, unha das consecuencias perversas das crises que se levan producido nos últimos 30 anos no ámbito da xestión administrativa é a taxa de reposición de efectivos, que temos estudado recentemente aplicándoa ao ámbito universitario. A taxa de reposición de efectivos menor ao 100% casi ten caracterizado a historia xurídico-administrativa nos últimos 25 anos. E unha das consecuencias de reducir esa taxa de reposición é os efectos perversos que se crean na dotación de personal suficiente para atender os servizos públicos.
non o digo para reflexionar sobre o que pasou no pasado, sino para prever o que pode pasar, o que pode estar pasando e o que creo que pasa na actualidade. E é que con unha tasa de reposición do 0 ou do 10% no conxunto do Estado, que realmente se está aplicando por vez primeira, incluso con impugnacións nunca antes vistas no ámbito contencioso administrativo, pois se vai a producir, e é bo que o vayamos anticipando, unha bolsa de emprego negro público, mediante falsos autónomos, contratacións administrativas fraudulentas, etcétera, etcétera, que vai a caracterizar a nosa historia vindeira os próximos 10 anos no ámbito da xestión administrativa. E tamén me parece importante que sinalemos que coa crise, coa recesión económica, non é que se estean dando respostas absolutamente novas, sino que eu creo que se están agudizando, se está aproveitando para levar as súas últimas consecuencias procesos administrativos que no fondo xa se viñan desenvolvendo desde anos anteriores. E en concreto me vou a referir brevemente ao tema da privatización dos servizos públicos culturais, que tamén creo que vai ser unha das, e está sendo unha das principais medidas administrativas que se están levando a cabo ante a crise brutal que se está producindo no capítulo 1 de todas as administracións públicas culturais. E é que a privatización dos servicios públicos culturais, ese debate alrededor do público e do privado, non é desde logo algo que se este producindo na actualidade, simplemente se están, eu creo que levando a estas últimas consecuencias unhas políticas que xa viñan sendo desenvolvidas nos últimos anos. E, por exemplo, non podo evitar a cita da Cidade da Cultura, da privatización, da xestión da Cidade da Cultura, que precisamente se realiza no ano 2008 coa creación dunha fundación paralela á actual fundación pública, a Fundación Gaiás, a cal se lle dota dunha contía importante de diñeiro público de 11,5 millóns, pero que se cofinancia con fondos privados no 51%. Desa maneira se conseguiu, nunha época na que non había recesión, se conseguiu un obxectivo político que era, ao meu modo de ver xa, preanunciado tamén por algunhas das prácticas que se estaban desenvolvendo na Administración Central do Estado, e foi lograr que a xestión de centros culturais financiados pola Administración Pública se iba a realizar mediante unha xestión totalmente privada ao 100%, é dicir, sin necesidade de ter garantías relativas á contratación pública, ao emprego público, ni nada polo estilo. E eu creo que esa foi unha mala práctica que, desde todos os puntos de vista, ten unhas consecuencias, para min, para o meu modo de ver, bastante nefastas para o cumprimento das misións constitucionais que se lle atribúen aos poderes públicos na Constitución respecto da cultura, porque se vades a ver unha das exposicións financiadas pola Fundación Gaiás, a última, veredes que a exposición que está agora mesmo en cartel, pois é a exposición titulada Orinoco, viaxe a un mundo perdido. Para xustificar a súa conexión coa cultura galega, o que fixeron foi traer unhas balsas, uns cayucos galegos da cultura marítima fluvial e poñelas por ali nun rincón para, desa xeito, xustificar o que non deixa de ser, ao meu modo de ver, unha burda caricatura do que debería ser a política cultural desenvolvida desde a Fundación Cidade da Cultura, e neste caso a Fundación Gaiás. A crise, desde logo, está aproveitándose para recentralizar competencias. No ámbito económico, o citou moi ben Íñigo, e no ámbito cultural se está producindo tamén ese episodio de febre da culture clash, da loita cultural que se ven producindo desde hai moitos anos entre ese nacionalismo español e os nacionalismos ou os nacionalismos culturais emerxentes dos povos de España, por utilizar unha palabra, unha expresión constitucional para que ninguén me tache de políticamente incorrecto. Un simple exemplo,
todos pensábamos que o Estado, a partir da sentencia do Tribunal Constitucional a 17/1991, non tiña competencias para declarar de seu bens de interese cultural, máis velaquí que, como resposta a unhas políticas autonómicas que libremente e con pleno exercicio e consciente exercicio dos seus títulos competenciais prohibiron a celebración de touradas de touros con morte, con ensañamento nos animais en Cataluña, pois a partir de aí se produciu xa unha espiral cultural, político-cultural, donde o último chanzo, aparte de que Esperanza Aguirre tamén iniciou os trámites na Comunidade Autónoma de Madrid para declarar os touros ben de interés cultural, pero como eso só era en Madrid, pois non llegaba, pois resulta que se impulsou unha proposición de lei, se recolleron firmas mediante iniciativa legislativa popular, que o propio Partido Popular fixo seu, e se presentou no Congreso dos Diputados en maio deste ano pois unha proposición de lei para declarar a tauromaquia patrimonio cultural de todos os españoles. Nestes momentos, eso xa está aprobado, pasou ao Senado e sorprendentemente o fixo utilizando un subterfuxio que é a declaración da tauromaquia como patrimonio cultural inmaterial, categoría que só estaba recoñecida, aínda que hai algunhas comunidades autónomas cuxa normativa sí a recoñece, pero no ámbito estatal non estaba recollido máis que un tratado internacional que, precisamente, un dos tratados da UNESCO referente ao patrimonio cultural inmaterial. Unha das consecuencias desa nova política de recentralización das competencias en materia cultural pois é que se vai impulsar a declaración da tauromaquia como patrimonio da humanidade perante a UNESCO. E unha outra das consecuencias que se vai a desenvolver vai ser precisamente a defensa da unidade de mercado e da liberdade de empresa dos empresarios da tauromaquia, que así van poder montar os seus espectáculos taurinos tamén en Cataluña, e que dese xeito se poda propiciar o dereito de acceso á cultura, á tauromaquia, en Cataluña, porque un dos elementos que se utiliza para xustificar esta lei é precisamente o valemento do artigo 44 da Constitución Española e o artigo 149.2 da Constitución. O Estado se constitúe como garante, considera un servizo esencial, pois o servizo á cultura. Por outro lado, ademais desta recentralización, se sigue profundizando na consideración da cultura non como un ben social moi peculiar, un ben social que eu considero que é un ben común que debería ter un réxime xurídico específico sacado do ámbito mercantil. E, en cambio, o que se está facendo crecentemente é unha lectura en termos de mercantilización dos bens culturais. É dicir, os bens culturais se interesan na medida en que son xeradores e portadores dun valor económico e, por tanto, os poderes públicos o que deben facer é atender a esa configuración dun mercado de bens culturais. Recentemente se acaba de sacar unha lei que aproba un estatus tamén específico para o Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía, que continúa con coa primeira das leis específicas que busca de algún xeito unha xestión privatizada das institucións de depósito cultural, cuxo primeiro exemplo foi o Museo do Prado mediante unha lei específica do ano 2003. Pero a privatización da xestión cultural non vai só a leis específicas, senón tamén que se está producindo o que eu creo que hai 15 anos a ninguén se lle podería ocurrir, e é que se vaya a concesións de servizo público para xestionar museos íntegramente públicos. Isto ten a ver tamén coa propia consideración de explotabilidade económica destes centros de depósito cultural, porque se non hai explotación, capacidade de rendemento económico, non sería posible acudir a esa forma de xestión indirecta que é a concesión de servizo público. En Galicia estamos tamén na vanguarda porque
hai un par de anos, no ano 2011, se aprobou o primeiro prego de concesión de servizo público museístico do Centro de Interpretación dos Petroglifos de Campo Lameiro, en Pontevedra. Precisamente pola crise e o bloqueo do capítulo 1 se acudiu a esta fórmula de xestionar a través de capítulo 6, onde todavía quedan algunos restos, ¿no? Todavía sigue sendo, se salvan algúns conceptos orzamentarios e entonces está permitindo concesionar eso para lograr dotar de personal e atender as necesidades mínimas básicas dun centro museístico como sería o Centro de Campo Lameiro. Recentemente se acaba de licitar tamén a segunda peza desa rede de patrimonio arqueolóxico da Comunidade Autónoma, que sería o Centro de Interpretación da Cultura Castrexa de San Cibrán de Las, en Ourense. Tamén mediante esta técnica das concesións de servizo público. Está por ver que estas fórmulas de xestión privatizada sexan sostibles do punto de vista económico-financiero. Porque se algo nos ensina a crise é que o consumo xeral e o consumo cultural está descendendo e, por tanto, vai ser moito máis difícil que se cumpran esas previsións de sostibilidade que están por debaixo desas licitacións. Porque, obviamente, como os poderes imaginar, a Campo Lameiro me parece a min que millóns de turistas non van. De maneira que o que obtén a concesionaria por explotar a entrada e os servizos conexos á xestión do museo, pois claro, nin Campo Lameiro nin San Cibrán de Las, probablemente moitos de vos ni sequera sentices falar deles, desde logo non son o Guggenheim, onde sí que se podería lograr unha sostibilidade económico-financiera desas contratacións administrativas. E, por último, remato, para que tamén vexades hasta onde estamos chegando. O maior museo financiado con cartos públicos da nosa comunidade autónoma, o Museo da Cidade da Cultura, o Museo Gaiás, así chamado, pois é un museo underground, apócrifo, sin papéis, porque, a pesar de ter sido xa inaugurado, incluso con asistencia dos príncipes do Reino de España, sigue sin ter ningún tipo de título xurídico administrativo que o legalice como tal museo, por tanto, museo de titularidade autonómica inserido na rede de museos da Comunidade Autónoma. É un museo que está funcionando absolutamente sin papéis, non se sabe moi ben quen atiende eso, quen non funciona, pero, nos pon tamén isto en guardia de que a precariedade na xestión dos servizos públicos culturais vai a ser unha tónica que continuará durante bastante tempo e, por tanto, vai a transformar o que é o dereito público de acceso á cultura. Eu creo que, poñendo de manifesto que os dereitos culturais son unha especie de marisco da xestión pública, o Estado te lo concede cando considera que xa che deu un primeiro plato e se hai dinero, pois te damos marisco, pero se non hai dinero para marisco, pois olvídate de que se poda cumprir ese principio rector da política económica e social.